O deseñador gráfico Pepe Barro protagonizou a última edición do Foro La Región, que levou por título O deseño que hai en nos, no Centro Cultural Marcos del Cárcel, dentro do ciclo de nos a nos. Comezou a súa exposición falando de que o deseño gráfico da revista recaeu sobre Castelao, Tamén foi el quen escolleu o nome baseándose nun grupo político irlandés. Porque o nome de nos é unha creación de Castelao eh, eu sempre me pareceu que tiña que ver con este sin fén que é o nome dun grupo político, e neste caso este é o seu xornal, un grupo político irlandés, que en, en irlandés significa nos sós, ou, máis ben, quizáis podíamos traducir por nos mesmos. Lóxicamente, é un grupo eh, político que, que quere a independencia de Irlanda, inda existe, hoxe, como tal partido eh eh e, e, e por tanto con ese nome de, de de nos mesmos o que queren decir é que queremos gobernar nos Irlanda e non que nos gobernen os os, os británicos, non? A personalidade eh, eh, da publicación en, en foi evolucionando Europa. cos tempos Entonces, e co propio autor. Una, la, la Durante la séculos, raíz, os deseñadores de arte, libros acudiron aos retablos como esquema, esquema arte, arte, como esquema arte, para crear as ilustracións das súas portadas. De feito, o Pórtico no, do Paraíso de Ourense e o Pórtico de, de, da Gloria de Santiago foron clave para escoller a tipografía da revista. O Pórtico do Paraíso sí que se gravaron e, por tanto, o único que están é repintadas, pero a forma é a forma primitiva do século XIII. Non? E é, máis ou menos, o mismo o mismo tipo de letra. Xa vedes aí, arriba a esquerda, un N que é igual ao N que utiliza Castelao. Máis estreito, porque se adaptan á forma das, das cartelas, pero é mesmo o peso que ten a letra, é dicir, o grosor, tamén é semellante aos que vai a utilizar Castelao. Non? e eh, aí tedes ese outra segunda versión que fai no que eh, que está máis emparentado pois xa coa, letra, coa mesma letra no século XIV, que está pois en en no no Sartego de Andrade obo en Betanzos, eh, eh máis ou menos, pero é a mesma letra que con variacións vai manténdose ao longo do tempo, sobre todo en epigrafía, nunca se usou para escribir, senón para escribir digamos labrado en pedra no